Dolle paso xa a Yolanda Castaño con este maravilloso relatorio que nos ten preparado, lo que nos vai falar dende un punto de vista dos anos 90, ou igual que Emma Pedreira, poeta que virá despois, para que poidamos coñecer moitísimo mellor ese panorama literario. Creo que todas as persoas que estamos aquí concordaremos en que é moi complicado ollar dende o presente, sobre todo coa nosa idade, cos 20, cos 30, esa vida literaria, cultural, histórica que se estaba a vivir en Galicia durante os anos 80, 90 e comezos dos 2000. Mulleres como a ela, por exemplo, pois poden dar fe desa revolución no campo da muller, da reivindicación dun eu suxeito pleno, unha muller feminina que podía decidir por si mesma, que deixou de ser un obxecto de desexo e pasou a ser, por fin, un suxeito desexante. Por lo tanto, sen máis dilación, quero darlle a palabra e pedimos un forte aplauso para Yolanda Castaño. Moitísimas grazas a todas e a todos por estardes aquí, por quedardes durante esta tarde, e moitísimas grazas sobre todo a Daniel Chapela e ao Arquivo das Trasnas por contar comigo. Tamén, claro, a Secretaría Xeral de Política Lingüística por facer posible isto, porque eu tamén sou moi consciente de que se as institucións non responden e respaldan as cousas, por moito que se soñen, non se levan a cabo. Pero, se me permite, primordialmente a Daniel e o seu equipo e as súas colaboradoras. Con Daniel síntome moi identificada, a verdade. Non sei se tanto polo noso parecido físico, pero sí porque cando eu era unha estudante tamén facía cousas moi parecidas ás que fai Daniel. É dicir, cando éramos, por exemplo, estudantes de Filoloxía na Coruña, a miña amiga e compañeira, poeta Emma Couceiro máis eu, montamos un ciclo de recitais en Filoloxía que permitiu compartir os seus versos co alumnado a poetas como Xio Novoneira, Manuel María, María do Carme Krukenberg, tantas outras e tantos outros, e que, segundo nos decían os profesores, fora o único que se fixera en Filoloxía en toda a década. Foi o xermolo do que hoxe é ese Poetas de Inversos, ese ciclo que nomeaches ti. Entón, síntome moi identificada porque, segundo me contan, non é tan habitual atopar alumnado que leve adiante iniciativas con tanta excelencia como vos o facedes. Así que parabenizovos e celebro que teñades esa forza e esa valentía, sobre todo en tempos tan difíciles, tan complicados, non? Para min, ademais, é unha honra poder estar aquí, facer parte dunhas xornadas cas que, en xeral, tanto me aliño, non? Tan aliñada me sinto, e facendo parte dunha programación da que tamén o fan nomes os que tanto admiro, non? Como os que acabamos de escoitar agora. De feito, en parte viñen para velas, non para tocalas, que xa me gustaría, pero polo menos para estar máis pertiño delas. E vou quedar hasta despois o relatorio de Emma, claro, e todo. En calquera caso, veño a traer a honestidade da miña visión moi persoal. Supoño que tamén me chamastedes para que falase en primeira persoa dunha época que vivín en primeira liña, que iso supoño que é parte da graza, non? Ou seja, non só poder ver todo o posprocesado crítico que se fixo da xeración dos 90, senón como vivimos tamén moitas en primeira persoa, non? As que fixemos parte daquel momento, que compartín con algunhas persoas que están aquí presentes tamén, coincidindo con outras compañeiras, e coincidindo, por exemplo, coa propia Lupe Gómez, xa que estamos na rúa San Roque, continuación de Basquiño, xa case a topografía propia de Lupe, e sei que mañá vades a centrar parte da atención en Lupe, non? Que foi outra das compañeiras. Eu sabedes que comecei tamén moi nova, con 17 anos, publiquei o meu primeiro libro, e tamén moi soa, non? Nunha época na que ia queimando etapas, naquela persoal e autodidacta etapa de formación lectora, porque falaba antes Marga do difícil que era atopar poetas nas que te reflectises, non? Obviamente, como estudante, chegas a unha serie de textos que aparecen nos currículos, como, evidentemente a propia Rosalía, etc. Eu tiven a sorte
de contar con algunha profesora en concreto, porque todo isto tamén depende moito dos profesores, das profesoras que as que deas. No meu caso, recordo unha profesora de aquí, de Santiago, ou polo menos creo que sigue vivindo aquí, que se chamaba Luisa Gutiérrez, que nos chegou a falar de María Xosé Queizán, e date cun canto nos dentes, de que nos chegase a falar de María Xosé Queizán. Estou che falando do ano 90 e moi pouco, principios dos 90, non? Eso xa foi un acceso e a través de aí, bueno, eso foi o pouco do que me forneceu canto a literatura contemporánea, claro, que estamos falando, do pouco que me forneceu a formación reglada, digamos, non? A secundaria. E despois aí xa foi moi buscarme a vida dunha maneira moi autodidacta, como digo, moi soa, pois pescudando en librarías, por aquí e por alá, porque me refiro a que non, cando digo que empecé moi soa, me refiro a que nin na miña familia, nin no meu círculo de amigos, ninguén escribía poesía, nin moito menos, non? Aínda que eu facía dende que tiña 7 anos. E xa máis adiante na adolescencia pois empecé a presentarme así a algúns premios de poesía menores e tal, e fui dándome a coñecer pouquiño a pouco, pero era ir buscando, pois, pescudando en librarías, buceando e dando con algúns nomes, a veces revistas que caían nas miñas mans, e recordo, fixádevos, que anécdota, que eu no instituto, que todas no instituto, pois intentamos expresarnos, non? Pois coa nosa forma de vestir, cos nosos gustos, etc. Eu levaba os meus libros de texto forrados, non sei se seguen forrando os libros, forrados con poemas de Marta da Costa, por exemplo. Eu era moi friki, claro, evidentemente, naquela época. Poemas de Marta da Costa, recordo, poemas de Pexegueiro, de Rafa Villar, de xente que despois, 5 anos máis tarde, iban a ser compañeiros meus, non? Pero eu ainda non o podía adiviñar. Eu lía, devoraba libros de poesía, evidentemente, o meu gran amor, o meu amor de fidelísima monogamia infinita, a poesía, e de algún xeito non acababa de sentirme representada no rol de xénero que presentaban eses poemas, en especial os amorosos. Evidentemente, un discurso que está maioritariamente máis masculinas, pois ten que reflectir ese mundo patriarcal no que eu non me acaba de sentir moi identificada, non? Por iso é que a miña intención, aínda non demasiado explicitada, era que a muller pasase por fin de obxecto pensado a suxeito pensante, que tivese un rol activo e, dende logo, non sumiso, non? Ao mesmo tempo, falaba do que me tocaba. Bueno, naquela etapa, naquel momento, estou falando de casi de posadolescencia. Os meus primeiros libros son de cando tiña 17, 18, 19 anos. Era tan burra que non sabía de nada, só sabía de min mesma. Entón, pois, falaba do corpo, da carnalidade, da descoberta da experiencia amorosa, da experiencia sexual. Só podo falar daquilo que me toque, que me conmova, non? E, ao mesmo tempo, estaba moi en contacto, iso sí, con outras moitas linguaxes que penso que ao final me acabaron influindo máis do que a literatura de Ramón Cabanillas, por exemplo, non? Que pode ser, por exemplo, a música, toda a música que escoitaba eu naquela altura, e penso que me influíron máis as moitas letras de cancións que escoitaba do que moitas obras literarias, non? En ese sentido, me atrevería a dicir, poño sobre a mesa, que a veces a música ten sido máis avanzada canto a temáticas, non? Canto a tematización así de cuestións nos que adoita ir un pasiño por diante do que xéneros ou linguaxes, si queres, máis clásicas, como pode ser a poesía. Sentíame influída polo cinema que consumía, pola fotografía, tamén, no meu caso, moito polo videoclip, que era un xénero que me interesaba moito, polo spot publicitario, que tamén, bueno, con moitos matices, me podía interesar, por tanto en canto pezas menos narrativas, non? O mellor sí audiovisuais neste caso, pero menos narrativas, pois, bueno, interesaban, me influíanme, e tamén me influía a arte contemporánea, e podía dicir o mismo, o sea, eu creo que influiu máis no meu traballo a obra de Tracey Emin que a de, non sei, Díaz Castro, con perdón para a Real Academia que está aquí presente. Fora educada, ademais, cun certo espírito liberal e sen medos,
eso pois, é unha cuestión moi persoal e que depende do tipo de familia, non? No que fuches educada e bueno, eu tiven esa sorte, quizáis. E logo, pois, había certa combinación entre, a hora de eu lanzarme a escribir, me refiro, certa combinación entre inconsciencia, afouteza e inocencia, non? Como sabedes e como xa dixo Daniel, son santiaguesa, cheguei a Coruña no ano 90 e con 13 anos. E con 15 comezara, pois iso, a meter un peíño, a sacar un peíño, mellor dito, do meu círculo cara a ese espazo público a través de pequenos premios de poesía menores e tal. Eran premios para facer canteira. E, de feito, eu publico con eses 17 anos, cando estaba en COU, que sería o que sería hoxe segundo de bacharelato, o meu primeiro poemario. E teño que dicir que, naquela altura, existían, eu lembro, naquel ano, no ano 94, 95, ata 3 premios, date conta, 3 premios en toda Galicia destinados a xente menor de 35 anos e sin libro publicado. Entendes o que digo? Que quero dicir que eso axudaba un pouquiño a sacar canteira, o sea, eso sería, o mellor sería o que sería hoxe o Pérez Parallé ou algo así, non? Pero debe de haber un hoxe en día. Na miña época había 3. Entón era a maneira de que non tiveses que competir con PPK como que se presentaba un premio para sair. Entón, eso creo que axudou moito nesa altura. E gustaríame que hoxe en día tamén fose, pois eso, menos complicado para a xente que quere intentar iniciarse na literatura. Bueno, eu son unha rapaza do barrio del Viña, ninguén, como digo, da miña familia ou círculo de amizades escribía e así publico ese iniciático Elevar as pálpebras no ano 95. Bueno, tivo así certa fortuna crítica e mediática no que eu analizaría como a atención da primoxénita. A que me refiro? Sí, por suposto que publicar o primeiro libro segue a ser difícil, non? Ti acabas de coñecer esta experiencia, pero, bueno, xa viches que tampouco é o máis fácil do mundo. Agora ben, non sei se non será máis difícil publicar o segundo. Me refiro, publicar o primeiro libro sendo unha rapaza nova, pois que ben, unha rapaza nova, unha nova obra poética e tal, recibe certa atención por ese plus de novidade que tal. O difícil é o segundo, o terceiro, é dicir, cando a túa presenza de algún xeito ameaza un pouco máis o status quo, ameaza as posicións que xa están ocupadas pois no sistema literario. Todo isto ten matices, non? Sempre hai un atractivo especial da ópera prima, non? Pero o difícil é despois ese mantemento, o sea, que pasa despois para a segunda e a terceira? Bueno, o meu editor, o editor dese primeiro libro, era, á vez, o secretario xeral da Asociación de Escritores en Lingua Galega. Estou a falar de Miguel Anxo Fernán Bello. E lembro que el me convidou xa, dende moi cedo, a engrosar as filas da Asociación de Escritores en Lingua Galega, e lembro unha asamblea, eu creo que era unha asamblea da LGA aquí, a moi poucos metros de onde estamos, no Museo do Pobo Galego. Creo que foi no ano 1996 e aí foi onde eu empecé a coñecer a moitos os que serían os meus compañeiros mesmo de xeración, pois Rafa Villar, Marta da Costa, e pouco a pouco comezo a entrar neses círculos que naquela altura estaban aquí en Compostela. Debo dicir que nos anos 90 a capital cultural de Galicia era Santiago de Compostela. Tamén hai que dicir que pasou o tempo e creo que esa capitalidade e esa relevancia da cidade de Santiago declinou un pouco máis. E outras cidades que estaban bastante atrás colleron moita máis preponderancia e se volveron enormemente activas. Pero naqueles anos 90 era a indiscutible capital literaria, vou decir máis en concreto, de Galicia, e aquí pois xurdían moitas iniciativas as que nos íbamos integrando, non? Eduardo Estévez, Paco Souto. Paralelamente empezo a carreira de filoloxía. Eu non depositei moito do meu interese persoal na formación filolóxica, fixena casi como un mero trámite, eu estaba interesada máis noutras cousas, por iso non quixen ao mellor deitar tanta enerxía no que foi a
a carreira, o crédito que eu concedía á filoloxía xa estaba un pouco posto un cuestionamento, ainda que despois o matizaría, entón, non habendo filoloxía galega na Coruña, eu non quería, pois iso, nin sair da miña casa, quería concentrar a maior parte do meu tempo noutras cousas. Aínda así, empezo a carreira de filoloxía e ali trago unha fonda amizade con Emma Couceiro, que eu xa iba coñecendo tamén de ámbitos pois vinculados á literatura e así. Trabamos unha amizade e iniciativas conxuntas, como esa que mencionaba precisamente, como aquel ciclo de recitais en filoloxía que de algún xeito podo identificar como xermolo do que despois acabaría sendo, por exemplo, Poetas Inversos, non? Coñezo xa moi axiña a Lupe Gómez, a Olga Novo, con quen trago tamén unha fonda amizade, e botamos adiante tamén un fanzine, precisamente, un fanzine artesanal que se chamou Valdeleite, fanzine, revista, chama o que queiras, máis tarde tamén a María Lado. Quero dicir con isto que ese camiño que eu iniciaba dunha maneira bastante soa ou solitaria, de repente empezo a ver que conflúe noutras complicidades. Viñamos dunha procedencia moi distinta. Unha viña dunha aldea de Curtis, eu viña do barrio del Viña na Coruña, outra viña da Costa da Morte, pero a pesar das diferencias de enfoque, todas respondíamos a certas liñas compartidas. E esas liñas pasaban, claro, pola emancipación feminina, non? A dun certo, pois, iso, apoderamento, a de poñer o noso corpo sexuado no centro e darlle voz, pois case por vez primeira, porque é certo que, bueno, que certas cuestións non foran demasiado tratadas previamente. Pero para facermos un pouco de contexto histórico, non? Ainda que agora estaba, pois iso, facendo este exercicio de pensamento encarnado, é dicir, de falar da miña propia experiencia, como a miña propia experiencia non é tan interesante, pois gustaríame que fixésemos un pouquiño de contexto histórico e lembrar que coordenadas estamos a falar cando falamos dos anos 90, sobre todo porque vexo moita cara moza de xente que debeste de nacer mesmo nos anos 90, non? O sea, co cal vou vos contar todo novidades que descoñecíades. máis tarde dos 90, que forte, non sabía que existía esta xente. A década dos 90 en Galicia vai coincidir, e ata o 2005, que será cando nacestes, coas políticas conservadoras do Partido Popular, fortemente personalizada nesa figura do seu presidente Manuel Fraga Iribarne, non? Que era unha persoa así como omnipresente. Aínda as cicatrices da heroína e a pantasma da sida pululaban por aí, mentres o movimento antimilitarista conseguía a abolición do servicio militar obrigatorio no Estado español, e mentres o feminismo da terceira onda intentaba pois definir ou redefinir que significaba ser feminista, non? Dadevos conta que o feminismo, como xa dixeron as miñas compañeiras previamente, era algo aínda moi minoritario, moi minoritario. É certo que xa flotaba por aí, pero había que procuralo en ambientes moi marxinais, bueno, marxinais me refiro con respecto ao poder, non? Pero en círculos minoritarios, ou seja, non tiña esta pegada que ten hoxe en día, afortunadamente, nada que ver. Era un momento, eso sí, os anos 90, recordo como un momento no que se reafirmaba e desenvolvía a industria cultural galega e reforzábase o sistema literario ao beiro dunha industria cultural por fin dunha industria editorial por fin máis sólida, non? E intentando facer avanzar o perseguido plan de normalización lingüística, que lembrades que fora do ano 83, pero entón que se pulaba por intentar reafirmalo, cada vez máis editoriais. Había unha certa ilusión por ir construindo algo, non? Esa industria cultural galega, non? De feito, un contexto estatal de relativa bonanza económica, especialmente a partir do Ecuador da década, que eu creo que é o momento do auxe grande dos anos 90, e o mantemento aínda dun moderado galeguismo cultural favorecerá pois toda esa industria da cultura e o lecer asociada ao idioma e á escrita galegas. De feito, eu
xuraría que dimos pasos atrás dende aquel momento, a verdade, non? Ou seja, había un certo desenvolvemento. Había tamén un certo apoio á edición por parte das administracións, un apoio que eu, para o meu gusto, como digo, só coñecerá épocas peores. A nosa lingua seguía a ser a lingua máis falada de Galiza. Estou falando de política ficción, claro, isto non alucinades, non? E os poetas e as poetas desta época pois foron, como xa se ten comentado mil veces, a primeira promoción que contou coa lingua galega xa dende as etapas máis básicas da educación, e que por iso redundará nunha boa formación lingüística e nun uso da ferramenta lingüística, bueno, bastante decente. Na TVG está o Xabarín Club, que creo que agora se anda volvendo a reivindicar. Ese Xabarín Club, ademais, retroalimentábase en boa parte do movimento Bravú. O movimento Bravú, non sei tamén se escoitastes falar del, pero era aquel rock así arrichado e orgulloso da cultura popular galega, que non casaba demasiado mal co desenfado e co existencialismo sen drama e o desamaño da época grunge, que supoño que tamén será para vos arqueoloxía cultural, non? Bueno, como unha dourada esperanza compartida por toda unha comunidade, mesmo se dende interpretacións e posturas ben diversas, claro, había moita pluralidade, brillaba, creo que nos 90, o horizonte da normalización promovida dende as institucións, pero que acabará por revelarse axiña como un espellismo, basicamente, non? Os 90 comezan coa irrupción de algunhas voces, que se estamos a falar precisamente de literatura á marxe do canon e tamén estamos a falar nomeadamente de voces de mulleres, compre poñer sobre a mesa, non? Falo de autoras, insisto, que se empezaron a dar a coñecer neses 90, e tamén enriquecer ese panorama da época, pero que adoitan ser ascritos pola crítica a promoción dos 80, non? Que non adoitan ser escritos a xeración dos 90, perdón. Por exemplo, centrándonos en nomes femininos, Marica Campo, que, curiosamente, non, aínda que non pertence por idade á nosa xeración, empezou a publicar nos anos 90, Luisa Villalta, Eva Veiga, que tamén é un nome moi interesante, e, obviamente, Chus Pato, non? Cuxa sombra vai ser alongada, non? Non só na promoción dos 90, senón aínda en ulteriores. O discurso crítico, por momentos, resultou, creo que abondo, homoxeneizador e, a vez, polarizador das tensións xeracionais entre poetas dos 80 e poetas dos 90. Dixo moito máis brillantemente Camín Chus Nogueira, temos esa teima taxonómica, esa teima historiografista, a delimitar entre xeracións cando cada vez van perdendo máis sentido. Se tiveron algún sentido, non nego que pudo ser entre 80 e 90 por esas tensións que en realidade eran máis ben disputas pola ocupación de espazos de poder e de espazos de visibilidade máis que outra cousa, pero conforme vai andando o tempo van perdendo máis e máis sentido, e deberíamos falar máis ben de rutas, de itinerarios, como de cartografías poéticas. Pero resulta, como digo, resulta preferible esquecer esa dicotomía entre poéticas pretendidamente antagónicas, que nunca o foron tampouco, e falar mellor de distintas etapas, de distintas, chamalle, actitudes, ou rutas ou itinerarios. Para min, os 90, cando os analizo, sempre os parto en dúas metades, a primeira metade e a segunda metade. A primeira trae todo ese caldo de cultivo, esa preparación. Por unha banda, están aquelas voces de vocación máis disidente dentro das dadas a coñecer nos anos 80, porque eu creo que recollemos moito da promoción anterior, pero quizáis nos fixábamos máis non tanto nas caras A, senón nas caras B dos 80, vale? Entón, se falamos de mulleres,
Precisamente temos que falar de Luisa Castro, para o meu gusto, que é unha voz que se deu a coñecer dos 80, pero que non responde a ese corpus máis canónico precisamente dos 80. Xela Arias, tamén, por suposto, e aquí estamos volvendo a falar de Xela. E Ana Romaní, quizáis nunha visión máis diacrónica, non? Quizáis non tanto o mellor, si se me permite, e se mo permite ela, esa primeira Ana, senón moito máis aínda, pois esa progresión e ese proceso de decantación e de radicalización que vai a experimentar a poética de Ana Romaní. Tamén de autoras anteriores, non só da promoción inmediatamente anterior dos 80, senón autoras anteriores como, por exemplo, Margarita Ledo, non? A carón de relecturas que creo que fixemos de voces máis consagradas como a de Xoana Torres, que, por suposto, xa se falou moito desa gran relectura que hai de Xoana Torres nos 90, non? Xunto a algunhas outras voces algo maiores que a cerna da promoción dos 90, que xa nomeei antes, non? Así e todo, se hai que falar de dúas obras cruciais, ao meu ver, para a configuración dun cambio de rumbo na poesía dos anos 90, estas, seguimos aínda situadas na primeira metade dos 90, vale? Estas serán coincidentemente as de dúas mulleres que se caracterizan por dúas cousas, comparten dous trazos. Unha que son mulleres incorporadas de xeito máis ou menos serodio ao discurso poético e que as dúas de maneira moi significativa, non? É enormemente significativo para a dita renovación que ambas escritoras están atravesadas por unha decidida perspectiva de xénero. E claro, estou a falar de María Xosé Queizán e de Chus Pato. Ambas rupturistas e críticas, non? Bueno, podíamos aquí tirarnos un montón de minutos falando dos premios, que eran unha vía de saída aos poemarios para nós, como xa expliquei o meu caso, non? Para nós era unha maneira de dar a coñecer a nosa poesía, claro, e sigan estando aí, os premios como vía de publicación, con ese pequeno extra de promoción que sempre traen, non? Podíamos nomear as coleccións editoriais que estaban por aí e, sobre todo, tamén as revistas, algunhas nomeunas xa o propio Daniel e as miñas compañeras, pero quizáis aínda máis representativo da época serían os proxectos editoriais alternativos, non? Que se as edicións do Dragón, que se as letras de Cal, bueno, claro, todo isto me parece que xa está moi falado, pero, bueno, non sei, claro, depende, non coñezo ben o auditorio, non? A xeración dos 90 vai recoller unha serie de fachos, non? Que pasan de man en man, que creo que nunca deixaron de arder na promoción anterior, a pesar de que, bueno, tal vez estivesen nas mans menos ortodoxas da altura, non? Pois se cada non recollemos, pois iso, ese corpus aí máis canónico, se non nos interesaban máis esas marxes precisamente do canon e bebíamos máis delas, por iso, claro que nos sentimos influídas pois eso, por mulleres como Xela, como Luisa, etc. E é que os temas eternos da poesía van ser agora enriquecidos por fin por camiños dun corte, si queres, máis sociopolítico, non? De algún xeito. Obviamente, cando falamos de recuperar as temáticas sociais e políticas, obvio que van facelo da man en consonancia coa realidade histórica da época, non? Xa non era aquel socialrealismo evidentemente de Celso Emilio, sino de cousas relacionadas coas nosas coordenadas, a identidade galega, o apoio a determinadas causas políticas afíns e por exemplo, podo nomear o apoio á causa palestina, a oposición a conflictos bélicos como o do Golfo ou dos Balcáns, o antimilitarismo en xeral, o ecoloxismo e, evidentemente, a emancipación feminista, non? A carón delas, máis especificamente, canto a temáticas, creo que estaba a crónica dun mundo urbano, e nese sentido, para min, Xela foi unha das que marcou camiño, non? Unha poética moi urbana, non? Na que, eu personalmente me sentín identificada, porque tampouco era que abundaba e outras compañeras miñas, ao mellor non tiraron tanto por aí. Outra temática era a reflexión metapoética,
Tamén a tematización do feito lingüístico, non? Tanto a diglosia como as tensións, etc. E, sobre todo, o corpo e o erotismo, non? Disto tamén se ten falado un montón, máis frecuentado por autoras atravesadas por unha conciencia de xénero, non? Así por pasar por enriba un pouco rápido, que non temos tanto tempo. Maioritariamente intimistas, en verso libre, ínspense de complicados artificios retóricos na súa tendencia á introspección e a un autocoñecemento de universo abondo persoal, non? Ás veces, mesmo doméstico, cotián, non é infrecuente certa narratividade tamén, moi típica da época. Bueno, hai unha linguaxe menos requintada, máis directa e a prol da comunicación coa lectora, non? Que iso tamén tiña moito que ver coa ética dos 90. E a vez unha moi cuestionadora de ordes establecidas e que vai eclosionar sobre todo a partir do 95. Non? Aí é onde marco eu a fenda entre a primeira e a segunda metade. No estilístico procúrase, creo que ese aire de espontaneidade, de aparente, evidentemente, cando estamos falando dunha linguaxe artística, de aparente naturalidade, non? Cun ton quer escéptico, quer rebelde, bueno, así a todo, eu creo que hai unha enorme pluralidade estética, pluralidade estilística, non? Claro. E así e todo poderíamos falar, por exemplo, de algúns conceptos que trocan por outros ou de certas actitudes ou certas estéticas que trocan por outras. Por exemplo, o vello universalismo ou estranxerización muda cara a un maior particularismo. A ansia de coñecimento pola de comunicación, a actitude máis decadentista, se queres, por unha máis vitalista, o clasicismo polo experimentalismo, a escrita dirixida a un lector ficticio universal pola que vai destinada a ollos concretos e coñecidos. Tense falado moito do culturalismo, non? Que si o abandono do culturalismo. Bueno, imos matizar eso. Algo en menor presenza culturalista si pode habela, pero abandono non. Menos si pensamos en xente como María do Cebreiro ou a propia Olga Novo, non? Creo que se ensancha cara a produtos non canónicos e mesmo ben populares, chegando a mudar por momentos, eso sí, aquela certa reverencia que había antes pola ironía, en cambio, non? Ou adoptando unha tendencia de xesto máis posmoderno. Hai tamén un novo emprego da intertextualidade, pero hai moita intertextualidade, claro. Se cadra un emprego máis desenfadado ou mesmo ás veces paródico, non? Sí que se simplifica o aparato retórico, recórrese unha linguaxe máis coloquial, que mesmo dá entrada a formas dialectais ou a vulgarismos, e tamén a opcións estilísticas que van dende o minimalista, típico tamén da época, até o naif, non? E o naif é moi fácil de ver en Celso Fernández San Martín, en María Lado, todas estas autoras. A subxetividade unida á emocionalidade persoal e o autocoñecemento que chega a tocar o confesionalismo tamén. De todos os xeitos, esta opción así tan confesionalista, que ao mellor podemos ver en Olga Novo, ou en Certa Lupe tamén, ou en mí mesma, esta tendencia creo que se equilibra á vez con aqueloutras que, en cambio, procuran unha maior ficcionalización da voz poética, non? Deixase un pouco máis atrás aquela romántica identificación intrínseca entre suxeito lírico e autoral, non? Aquel lastre tan romántico, reforzando o estatuto ficcional da enunciación poética. E aí é cando se recorre máis a narratividade, a ese ton de crónica ou ao relato da cotidianeidade. De feito, é tirando deste fío que encontraremos a aparición, por fin, dunha nova beta de novo cívica. Creo que hai un maior compromiso nas poéticas dos 90, non? Bueno, todo isto simplificando moito. Aquí os matices durarían moito máis que a propia comunicación. É moi importante tamén falar do que simplificando chamo a ética dos 90, non? Que era, evidentemente, sacar a poesía da súa torre de marfil, procurar a conexión co lector, ca lectora, o fenómeno do recital, non? Aquela frase
acuñada creo que por Carlos Negro, de para nós valía máis un verso botado nunha taberna do que esculpido nunha lápida. Eu creo que iso resume moito o espírito dos 90, non? A desacralización da poesía, procurar a comunicación, a ocupación de espazos alternativos para a poesía, moito menos académicos, por iso creo que Xela conectaba tamén con iso, non? Porque ela era unha muller alternativa de por sí, que deostaba a consagración. Bueno, eu sempre levo 3 meses pensando, se Xela levantase a cabeza e viese que lle dedican o Día ás Letras Galegas, bueno, eu creo que podía alucinar, non? O sea, nada máis lonxe, bueno, que estamos todas encantadas, pero nada máis lonxe da súa actitude e do seu espírito, non? Bueno, nos 90 había un gran activismo e militancia cultural por parte dos seus axentes, non? Tamén provocado por esa unión, non? Creo que había, eso sí, non o vamos negar, unha loita por conseguir esa visibilidade que parecía tardar en concederlle pois unha promoción tan encumiada como fora dos 80. Xa me prepararon o terreo as compañeiras para dicir que, bueno, a xeración dos 80 foi xa definida dende o ano 86, foi unha xeración encumiada bastante rápido, quizáis tamén o público e a crítica precisaba da xeración dos 80, cuidado. Entón, bueno, ese rápido ascenso pois fixo tamén máis difícil pois ese relevo, non? Non esquezamos, e agora xa poñendo así tamén, metendo por medio algunha anécdota ou visións máis persoais, en a que pode que isto xa estea nos manuais, a Lupe Gómez, o seu primeiro libro, refugaron na maior parte de editoriais galegas, ou seja, as editoriais máis importantes do país rexeitaron publicar pornografía de Lupe Gómez, non? Ou seja, mira onde está hoxe en día Lupe, a dona e o canon son móviles cal plumo vento. Ela cría moito no que facía, cría moito na súa poesía, que é unha poesía absolutamente auténtica, non? E os seus amigos tamén e amigas, entón, pois, lanzouse a unha autoedición. Eu lembro cando Lupe, no ano 95, foi saudada por Uxío Novoneira, por alguén tan considerado como unha figura xa clásica en vida como Uxío Novoneira, como unha nova Rosalía, saiu nos medios, etcétera, e o seu libro autoeditado e distribuído libraría por librería prácticamente a man, esgotaba a súa primeira edición e, en cambio, xa o seu segundo libro, que curioso, xa eran as editoriais as que lle ofrecían e abrían as portas para que o publicara con elas, non? Que cousas, non? Como vai cambiando todo, non? Pero no momento foi complexo entrar, o sea, foi complexo petar nas portas, non? Había todos eses proxectos editoriais alternativos que xa nomeei e aqueles formatos tan desenfadados como fanzines e cousas así. Bueno, fanzines, hoxe en día a xente non sabe que significa a palabra fanzine. Teño encontrado así mocedade que non sabe o que é un fanzine. Agora creo que poderíamos falar do do it yourself, DIY, non? Estes formatos así made in feito na casa, como mellor dito, non? Creo que había unha ansia de unión, un espírito do colectivo, non? Por iso, ás veces, separo os 90 de portas para dentro e de portas para fora, non? Como digo eu, de portas para dentro, é dicir, no puramente creativo, nas obras de creación, creo que había un certo individualismo no sentido en que cada quen procuraba a súa propia voz. En cambio, unha vez que iso estaba escrito, de portas para fora, había todo o contrario, que era un sentido do colectivo, da unión. E por iso, pois, creo realmente que a promoción poética dos 90 funcionou en moi boa parte porque funcionou como grupo humano. Non había confinamento, nin distancia social, nin nada diso, nin tampouco sequera había internet, e nos xuntábamos para facer iniciativas comúns, coincidíamos pois, nos bares, en pubs, e xuntábamos mesmo se viñamos de espazos xeográficos distintos pois, para facer recitais e un montón de iniciativas, non? De feito, o colectivo poético é outro dos fenómenos dos 90. O nacemento de colectivos poéticos sin poética grupal, pero sí como asociacións de persoas, non?
que se xuntan para iniciativas comuns. Recapitulando, polo tanto, os grandes fenómenos da promoción dos 90 son xuntos na ética, separados na estética, ou separadas, porque había moitas mulleres, como sabedes, ou seja, heteroxeneidade estilística e, en cambio, proliferación de colectivos poéticos. O segundo fenómeno chamarélle a procura do lector, é dicir, expresión directa no estilo, militancia cultural a hora de levar a poesía a novos espazos, dende a volta ao recital até os proxectos eses editoriais alternativos e a eclosión de mulleres poetas. De feito, se me poñedes a punta de pistola e me teño que quedar con voume quedar co último, e creo que non son a última, non? A única. En canto a tendencias, bueno, pois iso, non temos moito tempo para repasalas. O cotián, o ton coloquial, a narratividade, a simboloxía persoal, a poesía de ton máis social ou de intervención política, a experimentación, os diálogos intertextuais, tamén a tendencia clasicista, porque tamén seguían por aí pois, un Miro Villar, un Martín Veiga, a poesía de emancipación simbólica e ideolóxica e a escrita de xénero, claro. Deténdome un poquinho máis na escrita de xénero, que parece que a mellor nos interesa máis neste contexto, é froito do pensamento feminista, unha grande maioría de autoras reescribían a representación da muller, o seu corpo, a súa sexualidade, o seu territorio, os seus modelos e mitos, a súa estirpe, e mesmo a linguaxe a través da cal figuralas, non? Será o caso de Lupe Gómez, de Olga Novo, María Lado, de Emma Pedreira ou de Emma Couceiro, entre moitas outras. Segundo algunhas outras propostas de configuración crítica deste panorama, identificaríase tamén coa chamada desmontaxe do hexemónico. Tamén escoitades probablemente este membrete, non? A das que difunden discursos dirixidos a desvelar todos os lastres dos códigos herdados e das súas implicacións, non? Polo tanto, se me tivese que quedar, xa digo, cun único fenómeno dos 90, me tería que quedar con máis orixinal e oxigenante, que é o do boom de mulleres poetas. A irrupción de nomes femininos significativa a nivel non só cuantitativo, senón máis importante a nivel cualitativo, non só revolucionará o panorama poético galego, senón a propia maneira de escribir. Rompen as propias regras do xogo literario, non? Ana Romaní dirá chegar a decir: hoxe en día xa non é posible escribir sen marcas de xénero. E é que o efecto deste asalto ao sistema literario galego non só revitalizará o canon, senón que tamén descentralizará os propios procesos de canonización mesma, non? A conquista do discurso poético a través do xénero adiantarase a casos veciños, voulle chamar veciños, ata en 20 anos. Eu xa estou fora do armario, xa hai un tempo que levo fora do armario dicindo isto sin cortarme ningún pelo. É dicir, este asalto, como digo, das mulleres ao discurso da poesía foi adiantado en Galicia en máis de 20 anos, ou sobre 20 anos, con respecto a, por exemplo, a poesía española. Na poesía española hai como 5 anos que se empeza a falar pois desa presencia de mulleres, dunha escrita con marca de xénero, dunha escrita do corpo, de emancipación feminina. Todo iso se está empezando a falar na poesía española hai 5 anos, ou seja, 20 anos máis tarde do que aquí. Eu xa non me corto en dicir estas cousas. Influencias, ademais, noutras escritas, non? Que houbo, por exemplo, boa parte da poesía vasca xa analizou a influencia da poesía feminina galega na súa propia poesía en éuscaro, non? Pero non só iso, esas mesmas marcas de xénero empezarán a toparse tamén no discurso dos homes, non? E é que a poesía feita por homes vai ser sacudida por elas dende a promoción dos 90, e podíamos falar de Carlos Negro, por exemplo, ata as seguintes, e podo nomear a Roi Vidal ou a Gonzalo Hermo, entre moitos. Bueno, creo que tamén debo recoñecer que este fenómeno da eclosión de mulleres funcionou e contrastou no espazo e no tempo. No espazo xa o expliquei, porque noutras literaturas de territorios veciños, na portuguesa, na vasca, na catalá, na española, non se producía ese desembarco tan grande de mulleres. E no tempo, porque se só miramos atrás, na promoción dos 80, pois xa estiveron explicando as miñas compañeiras,
había moi escasa presenza femenina e, hombre, eu entendo que eran épocas pasadas, pero, concho, a muller xa estaba incorporada a moitos ámbitos da sociedade, cuidado, tampouco. Entón era casi, bueno, non sei se sería chamativa esa escaseza de mulleres, pero, dende logo, contrastou moito co que viría despois, non? De todos os xeitos, tamén houve moitos factores de consolidación, non? Que foi o que foi construindo ese canon ao que aludides nestas xornadas. Por exemplo, que é o que consolidou tanto este fenómeno, non? Da eclosión de mulleres e tal. Eu creo que unha forte coordinación grupal. As cousas como son. Levámonos moi ben, seguímonos levando ben. O potencial da enerxía relacional entre as protagonistas. Un relativo impacto social das súas figuras e obras. Bueno, o desenvolvemento e consolidación dun exercicio crítico de autoría e conciencia igualmente feminina acompañou e fortaleceu todo o proceso. Isto é así. A presenza destas críticas, non? Por fin, tamén había unha presencia feminina non só na creación literaria, senón na crítica literaria, por fin. E eran unhas críticas de conciencia feminista que, bueno, pois dispararon a acollida desta xeración, non? Ademais, non só que fosen unha crítica literaria aquí, unha crítica literaria lá, e está aquí Chus Nogueira, non? Sino que esa gradual institucionalización desa crítica literaria galega en xeral e feminista en particular, non? E hoxe en día, pois, eso, unha está na universidade, outra está noutra facultade, outra... Bueno, foi tendendo pontes entre creación escrita e certos espazos de poder, como esos que acabo de nomear, non? A universidade, certas editoriais, pois, Radio e Televisión Galega, institucións como o Consello da Cultura Galega, Real Academia... Por moito que tardaron en callar, non foi así para nada. Isto, claro, tería miles de matices. Isto levou tempo. Esa fouta aposta sistémica vaise reflectir nunha progresión nas antoloxías, non? Que, curiosamente, por fin vai haber unha paulatina maioría feminina en antoloxías. Chega a haber antoloxías onde hai maioría de mulleres. Que isto está totalmente fora do común. Con todo, só o tempo canonizou este suceso e a normalización nese terreo, por suposto, continúa lonxe de se acadar. De todos os xeitos, isto todo que estou a falar é un gume moi perigoso, non? Unha vez deume por escribir un verso que dicía entre o masacre do invisible e o campo de concentración da visibilidade, non? Aí nos movemos as mulleres. Ou estamos completamente invisibilizadas e aquelo é un horror, ou se nos visibiliza e aquelo é un espanto. Non? Entón, todo é ese gume tan perigoso. Durante o exercicio, non só non éramos conscientes de sermos canon ningún, non? E agora métome un pouquiño en fariña, creo que isto xa están un pouco sudando e poñerse nerviosos por falta de tempo, non? Debo dir fatal, estás nerviosísimo. Vale, pois métolle un pouco de turbo, porque me quería meter así un pouco de chicha de... Todo isto é un pouco o posprocesado crítico da xeración dos 90, pero como vivíamos nós durante ese momento? Bueno, estábamos moi lonxe de ser conscientes de que algún día isto acabaría nos libros de texto, como sei que xa estamos, non? Ao contrario, teño que dicirvos que eu vivín todo iso durante os anos 90, aquí, en espazos moi próximos a onde estamos sentados. As figuras centrais da xeración dos 90 eran outras, e non necesariamente femininas. Non tiñamos esa conciencia. Bueno, a ver, non quero dicir tampouco que Olga Novo non estivese ben considerada críticamente, desde o punto de vista crítico. Lupe, bueno, Lupe sempre despertou filias e fobias, as cousas como son. E había, pois iso, eu recordo outras figuras máis centrais, non? Pois un Rafa Villar, un Eduardo Estévez, nos estábamos por aí. E, bueno, e tamén foi moi complicado. Eu lembro perfectamente algún compañeiro presentándome moi cerquiña aquí a poucos metros no Tarasca, que creo que xa non existe o Tarasca, non? Existe o Tarasca, toma ya. Pois presentándome, bueno, e agora vai recitar Yolanda Castaño, cujos poemas son un pouco empalagosos. O sea, presentacións que
rozaban a falta de respeto, incluso. Me atrevería a dicir, isto non o dixen nunca en público. Entón, bueno, unha cousa é o que se vive no momento e despois o que pasa despois, non? E o que despois se procesa de todo iso, non? Entón, estábamos concentradas en escribir, en facer o noso traballo, mentras a frivolización da nosa obra e a proxección era ben complicada. O feminismo estaba en cueiros, sinceramente, estaba en cueiros. E o peor de todo é que non eran os malos, non eran os fascistas, ás veces non eran nin os do PP, o sea, eran compañeiros nosos. Isto é do máis duro, non? O sea, que ás veces temos que empezar pola propia casa para analizar de que, oye, pues, ás veces o inimigo témolo na casa, a veces, non? Entón, foi ben complicado, non? Nós, pois, resistíamos, traballábamos adiante, tratábamos de concentrarnos de sacar adiante a nosa obra e de desouvir os ataques, como fose, non? Isto era pois, escoitar o chaparrón que caese en riba e intentar pois iso, facer ouvidos xordos e concentrarte no teu traballo, porque o feminismo estaba en fases moi precarias, era moi minoritario e a ocupación do rodo público por parte das mulleres foi moi problemática, non? En todas as etapas históricas da nosa literatura hai casos de autoras que van abandonando, non? E se non van abandonando de todo o exercicio literario, si van abandonando o espazo público e non as podemos xulgar, non? E temos casos, se analizades sabedes, o sea, Xoana Torres, vale, escribe, pero non quere sair ao espazo público, non quere que haxa fotografías dela, non quere ir a actos públicos, e moitas outras. Non me vou a deter porque pode ser espiñento, pero se vos fixades, en todas as épocas vai habendo mulleres que deciden non expoñerse e, vamos, non podo entendelas máis, porque é moi duro, non? É moi difícil xulgalas, porque a frivolización da nosa obra foi incesante, o cuestionamento, as suspicacias que levantaba a nosa obra. Bueno, teño unha hemeroteca, teño carpetas e carpetas de entrevistas miñas nos que non hai unha sola entrevista na que non apareza unha pregunta destinada ao meu aspecto, o meu corpo, non? Hoxe en día empeza a renxer, non? En plan, como, en serio? Pero ali era o normal, o sea, era así. Tiñas que dar explicacións polo teu corpo, dar explicacións pola túa estética, pola túa maneira de presentarte. Pero, bueno, afortunadamente o propio canon é móvil, como xa dixeron as compañeiras, é poroso, polimorfo, non? Podíamos dicir, sensible, afortunadamente, ao efecto non só da crítica académica, senón do efecto da divulgación, do impacto nos medios de comunicación. Había casos moi interesantes de analizar, por exemplo, o caso das emmas. Vai vir unha... Estás aí, creo. Moi ben, mira que oportuna. O caso das emmas, non? Couceiro e Pedreira e o seu xogo de posición ao longo do devir da historia recente, non? Como foron aí facendo un xogo de... Xa sei que só vos chamadas igual de pía, pero é curioso que como en certo momento Emma Couceiro pertencía case ao canon da poesía dos 90 e como foi desaparecendo e como Emma Pedreira foi fortalecéndose ata lograr unha obra brillantísima como ten hoxe en día unha posición, eu creo que de moito peso, non? Bueno, levaría moito tempo tratar de dilucidar as causas, de debullalas polo miúdo, non? Consten, ante todo, os perigos de entusiasmarnos co mero fenómeno como tal. O estudo atento de cada unha das persoais propostas das poetas desta xeira é o verdadeiramente interesante, claro. E outro propio exemplo é o da propia Xela, que é un nome, bueno, eu creo que no seu momento foi máis marxinal do que estamos recoñecendo, sinceramente. O que pasa que, claro, hoxe témola como autora manexada nas letras galegas, pero, bueno, habría que debullar moi tamén polo miúdo. Pois, claro, falecer é unha cousa malísima pa unha mesma, pero pa o canon non está tan mal, mira. O fenómeno da eclosión de mulleres dos 90 discurre, sen dúbida, paralelo ao desenvolvemento do discurso feminista no noso país, que deste xeito atopará no subcampo da poesía un dos seus logros máis rexos, profundos e expansivos, hai que dicilo.
eu chego a preguntarme se os reflexos violeta irradiados tamén á narrativa, ao teatro e ata a música ou audiovisual chegarán directos ou, en boa parte, filtrándose dende os versos, me atrevería a decir. Pero non quero dicir por iso que aquelas mozas que foron xurdindo aquí e alá respondesen conxuntamente a un ideario pois de xeito programático, como decía eu, pois nada máis lonxe, non? Pero sí que foran calando nelas de modo máis ou menos consciente pois valores e modelos que comezaban a flotar por entre as marxes do ambiente cultural. En calquera caso, é imposible homoxeneizar o que é ben plural estética e ideolóxicamente falando. Pero sí había unha proposta común, que é a de pular por unha escrita na que se fose construindo un universo, uns patróns e un canon literario novos. Houbo, creo que, unha transformación efectiva en varias cousas, na proxección das súas imaxes e no seu compromiso extraliterario. E temos que acordarnos de todas as movilizacións de escritoras contra a violencia machista, está aquí Marga Doval e sabe o ben, contra as agresións ao medio ambiente, contra a homofobia ou as desigualdades norte-sur. Esas foron protagonizadas por mulleres, pero, sobre todo, na firme vontade de artellar unha linguaxe e un imaginario propios e unha escrita xenéricamente marcada. Renovar o herdo cultural. Eu creo que diso se trataba, de renovar o herdo cultural e de escribir dende a alteridade, dando voz a outras subxetividades, a distintas experiencias que a vez construen novos modos. Até a nación se vai pensar agora dende un novo corpo que ten pois sexo e conciencia femininos. E claro que estou pensando en Lupe Gómez, non? Pero bueno, ese dar entrada a novas subxetividades eu creo que tamén é a vía de entrada das sensibilidades LGTBI. Non é máis a través da escrita das mulleres que da dos señoros. E non quería facer aquí un reductio ad señoro, que non é o meu estilo, pero, bueno. Hai unha desmontaxe dos roles e as figuras femininas propugnadas na mitoloxía, nos contos de fadas, nos xogos infantís, nos debuxos animados, bueno, disto tamén sabe moito Pedreira, etc., nos textos clásicos da literatura universal, nas tradicións religiosas. Hai unha reescrita dos modelos de muller, bueno, eu creo que ben rendible a carón da recuperación das estirpes femininas, non? E tamén está aquí Marilar para testemunhalo. O corpo será peza basilar en todas as poéticas feministas do período, servindo de autoafirmación identitaria, non? As mulleres, como dicía, pasan do xeito pensado a suxeito pensante a través dun corpo sexuado que dá voz ao seu desexo de maneiras nunca antes na literatura galega. Pero como dicía, estamos ao dispor para calquera pregunta que poda xurdir. Foi moi diferente vivilo que despois asistir a este posprocesado crítico, sempre a creación bule, ferve nas marxes dese canon que é construído artificiosamente sempre a posteriori. Moitas grazas.